Ola, eu son Diego Rodil. E eu son Arón. E somos alumnos de primeiro A. Hoxe vamos a facer un almorzo saudable. Primeiro imos coller unhas laranxas e imos espremer estas laranxas. Xa está o zume feito. Agora imos meter no tostador unhas tostadas integrais. Integrais, Imos botarlles as tostadas un pouquiño de aceite de oliva e de tomate rallado. Ui. Así. Ben, xa están as tostadas. Só queda botarlle leite semidesnatada á taza. Sacamos o leite do microondas e botámoslle o cacao. Agora que xa está o cacao, agora o único que falta no noso almorzo é unha boa presa de fruta, unha mazá. E xa está completo o noso almorzo. Ata o próximo vídeo. Adeus!